o estaba ahí un poco de eso, si realmente otro mundo es posible, pues vamos allá. Parando dos dientes de león.
Bueno, que ten, salimos aí, sabes, as propiedades que ten o dente de león é das plantas máis estudiadas. Por exemplo, tedes María Treven, é unha austriaca que xa está morta, pero que tiña moita experiencia, fala moi ben do dente de león, e de feito en internet podes baixar o libro, se chama a botica, as plantas da botica do señor, de María Treven, e fala moito, ten moitas propiedades para anemia, para un montón, para os pedros do riñón, é moi bo. De feito, por exemplo, ela di cando estas as flores que salen do dente de león, estos paliños, sí, eso de soplar, o pau ese que é hueco. Por aí se conoce máis fácil. Sí. Porque hai unha planta moi parecida que non é, sí. Es e non é. Ven aquí, mira. Por el chismito ese, sí. De soplito. Se chaman falsos dentes de león. Pero todos estos, mira, todo o que se parece a un dente de león se come. Ten que cumplir tres cousas. Unha, roseta basal, quere decir unhas follas que están pegadas no chan, que fai unha roseta. Vale. Dúas, flores amarelas. E flores amarelas, sabedes como é a margarita, que ten no medio unhas flores que son un tipo de flor, e despois os pétalos estos que son outro tipo de flor, que son as lígulas. Bueno, as flores teñen que ser todas como si foran pétalos. Vale. E despois, cando arrancas, ten que botar unha leite blanca. Blanca, non amarela, ni nada, blanca. Si cumple esas tres cousas, todo se pode comer. E son os falsos dentes de león, que hai un montón de xéneros dentro deles, pero que son comestibles e que están menos estudiados, pero que algunha xente di que teñen as mesmas propiedades. Porque algúns que se están estudiando, como picris, que hai unha xente en Grecia que se está estudiando, está vendo que ten unhas propiedades antioxidantes espectaculares, de feito se está empleando para despois das quimioterapias, para regenerar mellor as células. E, bueno, é eso. Como hai moi pouca información, a medida que se vai investigando máis, se vai encontrando máis cualidades destas plantas, non? E están aí, o sea, as pisamos e están aí. Pero é unha cosa tan importante, podo decir, que para mí é moi importante, porque cousas que non me curaron os médicos, as curei son. É moi gordas, vale? Entón, eu teño moitas experiencias neso, por eso estou aquí a buscar máis. Quero saber máis. Pois nós queremos saber tamén as súas experiencias, porque eso é... Bueno, teria que ser outro día, con máis calma. Pois sí. Poder cada un dar un pouco do que sepa darlo, porque a mellor é moito. Sí. Penso que é pouco, pero a mellor é moito. Penso que sabe algo, pero para min é moito. Entende? E como teño as experiencias, tantas, e tan boas, por eso estou aquí, buscando máis. Sí, pois eso... Porque eu comparto tamén, como ustedes, comparto con quen sei. Isto este é así, si queres, queres, e si non? Sí, claro. Perdone, señora, pero é só a planta do dente de león, non son outras plantas tamén? Todas as plantas que podo conocer. Teño moi boas informacións. Pois eso é o que fai falta. Despois, si me dá un contacto para poder falar con usted e así, porque nos roteiros é o que facemos, non? Que non só é que vai o que se entera e que sabe das plantas, sino que a xente, por eso recollemos tantas experiencias, non? A xente vai contando e está ben que non se cale, porque sí que é verdade que nos creemos, nos fixeron creer que as plantas só sirven para un dolor de garganta ou tal, e nos coñecemos experiencias heavies, sabes, pero que dices ti, e Patri que practica moito, está sempre co tema das plantas, ten moitísimas experiencias de curacións moito máis rápidas con plantas que con antibióticos, e con antibióticos con un montón de problemas de estómago e tal, e como Yantén, por exemplo, espectacular. De la marinera. Sí. Entón, bueno, non sei se tedes alguna pregunta. ¿Canto custa o libro? ¿Qué? ¿Canto custa o libro? 20 euros. Quería preguntarle si los efectos beneficiosos de la cúrcuma se potencian cuando se mezclan con pimienta negra. Sí, yo ya te digo, no, yo controlo un poco de plantas de aquí, autóctonas. De la cúrcuma me han llegado informaciones de la que dices tú,
de los de Tener Salud, que son los de plantas, yo estoy así a la revista de Plantas y Salud, que es de esta gente, y la última que llegó es esto, ¿no? que la pimienta lo combinaban con la cúrcuma para que diera más efecto. O sea, está bien, hay que utilizar todo lo que tenemos, sea foráneo de aquí, pero a mí me estoy más centrado en lo autóctono y eso, y muy poco, porque hay mucho que investigar. César, hay una cosa que me parece que es un poco alucinante. Falaches de la stevia, que para mí está trabajando en este tema. ¿Por qué la stevia está siendo casi castigada como si fuera una bruja? Sí, sutilmente, porque yo por lo poco que leí por ahí, estaba una campaña esa de la revolución dulce, es decir, es alucinante como planta, pero ¿por qué quieren prácticamente prohibir una comercialización? Porque aquí intentamos traer stevia y nos llegó a orden de que no se puede comercializar. A stevia es una planta que es de Paraguay, es una planta de zona semitropical, le gusta mucho agua o sol, tiene un corrido sobre stevia, de hecho, pero ahora no lo tengo preparado. Pero a stevia se da aquí muy bien, solo que hay que controlar porque con mucha agua y frío se pudre mucho. Es una planta que a prueba si es dulce. Además no tiene calorías, o sea, ese dulzor no...